Se plantea basicamente unha reconfiguración dos horarios dos profesores de secundaria, cando digo secundaria digo FP, ensinanzas especiales, todo o que está vencellado, onde neste momento, na situación actual, dentro das 30 sesións de permanencia do profesor ou da profesora no centro, 20 eran docentes directas, é dicir, que estaban directamente na aula, dando, como se pode entender, dando clases. Nós o que propoñemos agora é que estas sesións pasen de 20 a 18. E esas 2 horas de permanencia no centro, pois o profesorado as utilice unha serie de accións orientadas a mellorar a calidade do servicio. Tamén pensamos que a mellora dos ratios supón unha mellor atención ao alumnado, xa que o profesor pode estar máis en concreto cos alumnos. Xa o fixemos tamén en infantil e primaria, de 25 a 30, e o que plantexamos é facelo en secundaria. E en secundaria vamos a fixar unhos ratios de 30 en secundaria que van pasar a 25, é dicir, na ESO de 30 a 25 van ser os novos ratios, e en bachillerato van ser de 33 a 30. Hai que dicir tamén que Galicia tiña 33, cando na máis grande parte das comunidades autónomas está a 35. É dicir, os novos ratios en secundaria serán 30, en bachillerato e en secundaria serán 25. E esta medida comenzaremos tamén a aplicar a partir do ano 28.